Ola, xentiña! Preguntaredes vos que fago aquí rodeada de caixas? Pois teño unha sorpresa para vos. Publiquei o meu libro Unha pedra no zapato e acábame de chegar as caixas cos exemplares. Así que convídovos a acompañarme, vou abrir a caixa e por primeira vez vou ter o meu libro nas miñas mans. Imos alá! Non sabedes o que esperaba este día, de verdade que sí. Hai tantísimo traballo detrás dun libro. Por fin está aquí. Encántame. Encántame a portada, encántame o papel, a letra, todo. Precioso. Só espero que desfrutedes lendo tanto como eu escribindo, que vos poida acompañar no vosso proceso. Se queredes iniciar esa viaxe interior, pois xa podedes comprar Unha pedra no zapato.